Imos a iniciar o acto de clausura deste congreso, deste simposio sobre a figura de Prisciliano. Temos que disculpar a non comparecencia nesta mesa do director xeral que está anunciado, Rubén Lois, porque obrigas de última hora do seu programa executivo impideu-no asistir a última hora porque tuvo que salir de viaxe. En cambio, acompáñanos o vicerrector Elías Torres, que fará despois a clausura do acto. En nome da Agrupación Cultural O Galo, teño que agradecer a todos a participación en este acto e incluso congratularnos nós mesmos por o nivel científico, o nivel importante na historia que ten acadado este congreso. Eu estou seguro que incluso cando se publiquen as actas que faremos de todas estas intervencións que se fixeron en estes tan casi diríamos recargados 3 días ou 2 días de congreso, que se publiquen por editorial Toso Soutos, que tamén colabora con nós, de quen temos que lamentar en este momento o pasamento de a súa alma mater, Xosé Agrelo Hermo, que faleceu fai uns días e que deixa ese editorial en unha situación orfa, despois do pasamento tamén de Avilés de Taramancos, que xunto con Pepe Agrelo foron os principales motores que moveron esa editorial. Pois en ese editorial publicaránse as actas. Eu estou seguro que a partir deste congreso e a partir da publicación desas actas coñecerase unha nova fase da historia de Galicia e que isto vai marcar un hito precisamente para que a historia de Galicia en este aspecto sea conocido de outra maneira. Por parte tamén de un dos, digamos, alma mater tamén deste congreso e membro da Asociación Cultural O Galo, Manolo Vázquez, que tanto ten traballado xunto con Iago, con Marcos, para a organización e para o éxito do que estamos moi orgullosos. Como digo, un dos principales alma mater desa organización, Manolo Vázquez, que vai nos facer un pequeno relatorio do que foi este congreso. Nada, os días, gracias pola vosa presencia. Moi brevemente, nós cando decidimos tratar a figura do Prisciliano e o priscilianismo, sabíamos que iba a ser unha cousa difícil, complicada, sobre todo porque sigue habendo sectores na sociedade galega interesados en que non se debata ampliamente sobre esta cuestión. E hai que dicir que houve conferenciantes que tuveron presións exercidas desde algúns sectores para que non participasen neste simposio. Quere dicir que neste país parece que seguimos a ter unha tendencia de que hai cousas que sí se poden debatir e hai outras que non se poden debatir. Pensamos que ese primeiro obxectivo está logrado, está acadado e, como decía moi ben o presidente do GAL, Óscar Refoxo, isto, a partir de agora, estamos convencidos de que habrá institucións, historiadores e persoas que van seguir aprofundizando neste tema desde un punto de vista o máis científico posible e lonxe, efectivamente, dos diversos posicionamentos ideolóxicos que pode haber na sociedade galega. Iso é o primeiro que queríamos dicir. O segundo é que aquí se demostrou, e os que participaxedes nos 3 días pudechedes comprobar que, efectivamente, pasaron persoas, historiadores, catedráticos de universidade, persoas de institutos, profesores de institutos, que teñen feito unha gran investigación
pero unha gran investigación a título personal, moitas veces non recoñecido e que teñen efectivamente demostrado que este país ten unha historia moi viva e que o nacemento probablemente deste país, a súa cultura, a súa identidade nacional parte dos séculos que acabamos de analizar, polo menos dos que temos noticias escritas e noticias de feitos que acaeceron nesa época. Nese sentido, nós seguiremos facendo un chamamento para que se siga analizando e profundizando nesa época da nosa historia con todos os medios ao noso alcance. Se víchedes, efectivamente, eu xa o dicía nunha das charlas, quedáronnos fora algúns temas que nós considerábamos fundamentais para este simposio, que era o tema do tratamento da muller na obra de Prisciliano e que era o tema do cronicón de Idacio, de Xinzo de Limia, que tanto se falou aquí e que é no que se están basando os historiadores non só de Galiza, de toda Europa, para coñecer aquela época e como funcionaba ou cal eran os criterios sociais, políticos, culturais e económicos dos séculos III e IV. E nese sentido sí que temos que dicir que foi unha lástima non ter contado con dous conferenciantes máis que nos puderan tratar ese tema. Pero aínda así, víchedes que aquí se tratou a cuestión arqueolóxica da época, se tratou a cuestión cultural e literal da época, se tratou unha relación que para nós é clave, a relación entre o mundo priscilianista e o mundo do reino que xa hoxe por hoxe todo o mundo ten que admitir do primeiro reino que houve en Europa, que foi o reino suevo. Víchedes que tamén que se trataron aspectos sociais e tamén outro que é moi importante, os aspectos simbólicos para un país como o noso, de ter símbolos ou de ter, como decía un dos conferenciantes, até mesmamente mitos. E tamén se tratou outro que, efectivamente, que é unha das definicións desta asociación cultural, que para nós é a clave, que é unha asociación cultural que naceu no ano 61, concretamente Óscar Refoxo é un dos que nesa primeira etapa xa estaba participando nesta asociación cultural o Galo, e que é unha asociación cultural que se por algo ten si fai a actividade e a súa actividade inclina sempremente no senso de descubrir a nosa historia. E digo unha das conferencias que para nós tiña gran interés de ver a xeración nós no contexto, efectivamente, priscilianista e o que pensaba a xeración nós do priscilianismo. E aí quedou claro o pensamento mesmamente dunha persona clave como Otero Pedrallo ou mesmamente como Castelao. Nese sentido, pensamos que efectivamente que logramos parte dos nosos obxectivos e mesmamente coa participación que houve. Eu sei que é difícil votar 3 días como aquí se votaron, aguantando, soportando e mesmamente, efectivamente, horas e horas que é agotador. Eso temos que dicir que tamén é así. Pero isto demostrou que é posible neste país facer simposios con participación e, sobre todo, con unha cuestión que nós, desde a Asociación Cultural, sempre queremos sacar como fundamento. Os estudios científicos deben sair á luz pública, debémolos conocer toda a sociedade. Non deben quedar nunca nas academias, nin nos petos dos que fan os textos. O importante é que eso se transmita á sociedade, que é un dos obxectivos desta asociación cultural, popularizar e socializar un feito tan importante como foi o priscilianismo. Nada máis e moitas gracias. Bueno, ahora vai a proceder a clausurar este simposio o vicerrector da Universidade, Elías Torres, a quen lle temos que agradecer tamén a súa desinteresada colaboración e apoio á organización deste simposio. Ten a palabra, Elías. Bos días a todos e a todos e a todas. Eu quería comezar por indicar que a presenza da Universidade de Santiago de Compostela aquí, que teño que pedir desculpa por corrixir ao presidente do Galo,
non é unha presenza desinteresada, é unha presenza interesada. Porque o noso interese como universidade é precisamente apoiar iniciativas desta índole. Desde un aparello ás veces simbólico e outras tentando concretizar incluso dentro dos recursos que a universidade ten materialmente ese apoio. Por iso, en fin, este mesmo crédito de libre configuración que está solicitado, debo indicar que ten unha tramitación favorable, aínda que non cumpra exactamente os requisitos que habitualmente a Universidade de Santiago de Compostela coloca para este tipo de accións. Por iso, presidente, isto para nós é un acto interesado porque temos, como digo, interese en accións deste tipo e porque particularmente coa Asociación O Galo queremos, a través disto tamén, manifestar unha simpatía a unha asociación que é fulcral para a historia de Santiago e atrevo-me a dicer a historia cultural da Galiza máis recente, contemporánea. Foi así suliñado agora de pasarse por Manuel Vázquez. A figura de Óscar Refosio reflecte exactamente isto que estou a dicer. Penso que con acerto no propio programa aparece un relatorio da historia e das accións do Galo que me parece digno de todo crédito, de todo mérito, e por iso eu quería tamén facer este acto de recoñecimento. No caso concreto dos debates que polo, en fin, interese que vin algún dos conferencistas antes de aquí entrar na sala debeu ser intenso e moi fructífero, así espero que fose, en todo caso deixa portas abertas para futuras accións. Parece que é oportuno revisar tamén algunhas das construcións das memorias históricas que os que tiñan poder teñan capacidade para construir e, obviamente, os que non o teñen dificultades para facer valer a súa propia construción da memoria. E o caso de Prestiriano tal vez xa, do ponto de vista da propia historia, como lugar de orixe fundacional, e tamén, a partir da biografía tracesada tamén pola época nós e outros momentos, pois xa un dos máis representativos e simbólicos. Simbólico e representativo non só, en fin, pola famosa polémica sobre o corpo na Catedral de Santiago, sino tamén porque introduciría un corpus ideolóxico, un modo de ver a vida, de fabricar ideas e de clasificala diferente ao aquel que triunfou de maneira forte nos primeiros séculos da Alta Idade Media e que despois asentou e do cual feliz ou en moitas ocasións infelizmente vivemos e no cual nos desenvolvemos. Eu si tiña interese en indicar algunhas cousas de maneira obviamente moi breve. E é o seguinte, ese acto de simpatía que nós quixemos desde a Universidade de Santiago de Compostela ter co Galo, facémolo por eses contributos ao que antes me refería, e singularmente porque o Galo sempre foi unha asociación que nos anos 60, 70, 80 se distinguiu pola súa capacidade de innovar e de colocar debates e de colocar proxectos vistos de outra óptica e ao mesmo tempo que fosen máis alá do que era habitual ou do que era nesa altura canónico. Por iso, eu comprométome aquí a que accións non xa desta índole, sino proxectos que visen esa capacidade de innovación, de estabilidade, de tecido asociativo na cidade, contarán dentro das posibilidades da Universidade de Santiago de Compostela co noso apoio. Porque entendo tamén que a nación, é dicir, construíse precisamente con esa vontade e con esa innovación. Agradezo o papel atribuído polo Galo na miña persoa a Universidade de Santiago de Compostela e declaro entón encerradas, clausuradas este primeiro simposio sobre Prestiriano aquí celebrado no Auditorio de Galiza. Obrigado.